O Deportivo perdeu no Molinón, onde o Sporting non gañaba desde hai 4 meses. Un equipo como o conxunto de Arseno Iglesias cun sistema defensivo tan ben montado demostrou que pode pasalo moi mal cando ten que improvisar con diferentes protagonistas. As ausencias de Nando, Boro, Villarroya e Rivera deron moitos problemas atrás, e iso que o esquema non variou, pero sí os ocupantes das prazas. O Sporting, e concretamente Morales, foron todo un auténtico pesadelo para un Deportivo que no comezo dormitaba. Este centrochut do dianteiro de Sportinguista, tras petar en Donato, tamén toca o pau da portería de Liaño. O xogador procedente do Independente de Avellaneda, Hugo Pérez, lanzaría esta falta por riba da meta do Deportivo. O argentino non chegaría ao final do encontro, expulsado a pouco do final por Andújar Oliver. No saque de esquina que bota Castaño, as primeiras dificultades para Liaño nos lanzamentos a balón parado. O primeiro gol chegaría precisamente na xogada posterior aos 18 minutos. O saque de esquina que bota Castaño o tocou primeiro Pablo e a continuación Pierre, que deste xeito conseguía o tanto. O dianteiro asturiano aproveitou a pasividade defensiva de Paco e Donato. O cadro xisonés estaba dando moitas complicacións á liña defensiva de 5 dos coruñeses, que estaba formada hoxe por Alfredo, Paco, Jukic, Donato e Recarte. O equipo de Arseno Iglesias tardou en reaccionar, pero fixo pouco a pouco, como nesta falta que lanza Donato e que deixou nunha ocasión posterior para Mauro Silva. O xogador brasileiro, a pesar dos problemas de Nocello, estivo no campo. Despois, anunciaría que pasará novamente polo quirófano. O Sporting buscaba nas contras sorprender o Deportivo. Nunha nova ocasión, Pierre está a piques de bater de novo a Paco Liaño. Coa media hora de xogo cumprida, Bebeto dispón desta boa oportunidade que salva Juan Carlos Ablanedo. Bebeto tivo varias ocasións hoxe para marcar, pero unhas veces Ablanedo e outras a mala sorte imposibilitaron as súas intencións. 3 minutos despois o conxunto herculino igualou. No córner que bota Fran, Donato cabecea de forma espléndida, superando a toda a defensa sportinguista. E o quinto gol do hispano-brasileiro no campeonato da Liga. Lonxe de relaxar o seu xogo, o cadro local aceptou este tanto o Deportivo como un novo reto. Lembremos que o Sporting venceu nesta temporada os 3 primeiros clasificados: Real Madrid, Deportivo e Barcelona. Así, a pouco do descanso, este trallazo do ruso Igor Lediakov a piques está de sorprender a un xa inmóvil Liaño. O seu disparo petou no pau da meta deportivista. Esta entrada dura de Raúl a Donato supuso que o hispano-brasileiro tivera que retirarse por algúns momentos en Padeola. Logo regresaría ao campo e aguantaría os 90 minutos de partido. Raúl viu cartón amarelo por esta xogada. Antes do final destes primeiros 45 minutos, este córner pechado que bota de novo Castaño e que saca Liaño con moitos problemas. Amistade entre Pierre e o árbitro Andújar Oliver. O Sporting nos segundos 45 minutos tivo numerosas ocasións para incluso conseguir hoxe unha goleada. A primeira, esta deixada involuntaria de Donato, o ruso Igor Lediakov. O disparo do centrocampista do Sporting que chapa ben Paco Liaño. O Deportivo trataba de buscalo tanto que lle colocara en vantaxe no marcador, como este lanzamento de Donato desde el 11. Chapou ben de novo Juan Carlos Ablanedo. E aos 14 minutos dese segundo tempo, o exxogador do Real Madrid, José Luis Morales, será o protagonista do partido. Fuxiu ben da defensa do Deportivo e conseguiu deste xeito o 2-1. Morales marcou hoxe 2 tantos o cadro coruñés que xa marcara na temporada pasada no partido entre o Real Madrid e o Deportivo no Bernabéu. Un José Luis Morales que está traspasado ao Sporting a pesar de que ten unha opción de recompra por parte do cadro madridista. Se houbo algunha acción clave no partido, esta foi con marcador de 2-1 a xogada de Javier Manjarín.
ocasión moi clara para o dianteiro asturiano do Deportivo, pero erro colectivo ten a culminación nas botas do dianteiro do cadro coruñés. Entretívose no lanzamento e despois Ablanedo despesou a córner. Dese xeito, e con esta acción protestada por Fran como posible falta no roubo de balón, Morales conseguiría o terceiro e definitivo gol neste espléndido tanto do dianteiro do Sporting. A celebración de Morales xunto á parroquia deportivista que acudira a Xixón, que molestou un tanto os aficionados do cadro coruñés. O dobre recorte do dianteiro de equipo de Mariano García Remón e un fermoso gol, o máis fermoso da tarde de hoxe. O Deportivo trataba de reaccionar con esta xogada de López Recarte que chega ás mans de Ablanedo tras varios rebotes e os xogadores deportivistas reclamando posible cesión para o porteiro sportinguista. Novo barullo na área con Bebeto como protagonista nesta acción na que o balón finalmente saiu pola liña de fondo a pesar de que o árbitro sinalou falta sobre Ablanedo. Temos a repetición da xogada na que a estadía do terreo de xogo perxudicou a Bebeto. Pouco despois, Morales abandonou o terreo de xogo, moi aplaudido pola afección local, pola súa excelente actuación desta tarde. A incorporación ao campo de Emilio para tratar de controlar o partido por parte do cadro local. Un novo lanzamento de falta, esta vez de Muñiz ás mans de Liaño. En esta xogada trata de novo de sorprender Pierre, pero detén Liaño. Neste córner que lanza Bebeto, nova ocasión de perigo sobre a portería do Sporting. Co lanzamento de Donato, que peta en Pierre, e o intento de centro de novo de Bebeto. Moita presión, pero o Deportivo non chegaba a marcar. A 6 minutos do final, unha xogada moi polémica, con este intento de remate de Adolfo Aldana, que chapa case, poderíamos decir, o defensor do Sporting, Raúl. O árbitro Andújar Liber non entendeu intencionalidade na xogada. E a 4 minutos do final do partido, a expulsión por dobre cartón amarelo para Hugo Pérez, o argentino que por sacar con demasiada velocidade tería que abandonar o campo e marcharse a caseta antes do final do partido. En tempo de desconto xa, Bebeto dispuso da última oportunidade para acurtar a ventaxa no marcador, pero de novo a estadía do terreo de xogo deixou en moi complicada situación a ocasión para o brasileiro. O Deportivo non perdía fora de Riazor desde o 19 de novembro e curiosamente tamén fora en Asturias, aínda que diante do Oviedo. Llevaban 4 meses sin conseguir a victoria e fixeron diante vosa. Sí, y el Santander también ayer llevaba 7 goles solo y le metió 5 al Barcelona, no quiere decir nada. Esto es un partido, el miércoles tenemos otro y el domingo otro, o sea que hay que seguir y esto hay que sacar lo positivo que se pueda sacar de ahí.